Noi a Porto do Son e Lousame contan cun descenso dos contagios que aumentan de forma lixeira no resto da comarca. En Galicia seguen nunha tendencia alza xa que hai 18.500 8.500 casos de COVID, 1.100 máis que onte. A evolución dos contagios deixa unha xornada máis un aumento dos mesmos na comarca, ainda que Lousame, No e a Porto do Son contan hoxe cun descenso nos casos. No municipio Noyes hai 102 positivos a dúas semanas, un menos que onte, e a sete días tamén baixan un positivo para un total de 60. Por todo son, registra 57 contasos a 14 días, unha caída de 5, e a unha semana resta un e baixan a tos 27. Lousame ten 23 positivos a dúas semanas, un descenso de 7 respecto a onte, e a sete días conta con entre un e nove. Ribeira suma sete casos a 14 días e a cifra ascende a 217. E a unha semana en Gadesete para un total de 141. Boiro contabiliza oito novos contaxos a dúas semanas e ten 168, mentres que a unha semana ten 126, dous máis que onte. En Rianxo hai 112 positivos a 14 días, unha dúcia máis que na xornada anterior. E a unha semana, os datos refliten un incremento de sete positivos para un total de 83. Muros conta con 99 casos a dúas semanas, 4 máis que onte. Sen embargo, a sete días, ten 47, un menos. Na Pobra, hai 90 contagios a 14 días, 6 máis que na xornada anterior. E a unha semana, suma 6 e a cifra ascende a 51 ou test registra 47 positivos a dúas semanas, tres máis que onte, e 25 a 7 días, un aumento de 4. Galicia encadea unha nova xornada cun incremento dos contagios. Nas últimas 24 horas detectáronse 2.032 novos positivos e os casos activos ascenden a 18.561, 1.100 máis que onte. As hospitalizacións pola contra diminúen. Oxe, hai 379 persoas ingresadas por coronavirus, daza 8 menos que onte. En planta permanecen 351, daza 6 menos que no día anterior. En cuidados intensivos hai 28 pacientes, 2 menos.